Tras a xuntanza do grupo de expertos que avalía a evolución da COVID-19 en Galicia, o titular da Carteira Sanitaria da Xunta apuntou que os derradeiros datos epidemiolóxicos na comunidade achegan un ritmo de descenso dos casos do 5,6% nos últimos sete días. Sen embargo, a presión nas unidades de críticos manténse alta. Noticias importantes na reducción dos positivos boa tendencia dos ingresos en planta convencional, pero seguimos a ter eh, pues unha situación francamente preocupante no ámbito das unidades de críticos. E aí quero aproveitar especialmente para agradecer o traballo que todos os profesionales do Sergas en, en Xeral do eh, sistema sanitario, pero en particular os traballadores das unidades de críticos están estes días facendo un esforzo moi grande en poder adaptarse, repito, a esa situación eh, extrema que están a pasar en Xeral en todas, as unidades, en todas as áreas sanitarias, pero especialmente en alguna delas. Así mesmo informou que na derradeira semana o Servizo Galego de Saúde realizou 160.000 probas diagnósticas das que se desprendeu unha tasa de positividade do 6%. Esta cifra chegase ao objetivo establecido pola Organización Mundial da Saúde, fixado no 5%. Polo de agora, manténse as mesmas restriccións vixentes en toda Galicia. Todavía temos moitos concellos que están por riba do 250 casos por 100.000 habitantes, que recordarán que era o noso umbral cando poñíamos medidas máis eh, cirúxicas, máis xeográficas. Eh, repito, temos moitos concellos por riba dese, dese valor, eh, por lo tanto hai que hai que seguir coas coas medidas que nos temos imposto en en Galicia dentro do pasado 27 de, de xaneiro.